Eu quero agradecerlle a toda a militancia do Partido Socialista, aos votantes e aos simpatizantes do Partido Socialista, aos que votan Progreso o seu acompañamento, a súa ilusión, as súas ganas, en cada acto, en cada momento, máis alá do relato da dereita que intenta establecer unha desmobilización do electorado progresista, percibimos nas rúas, percibimos nos encontros, aquí hoxe neste acto que a agrupación e os compañeiros de Pontevedra montaron, percibimos que a maioría de Galicia está co PSDG, que a maioría progresista de Galicia está co PSDG, que os galegos e galegas queremos cambio, que temos ilusión, que temos sangue nas venas e que queremos traballar arreo para este domingo conseguir unha victoria contundente que retire a un líder que está desfasado da dereita, a un proxecto esgotado, a unha Galicia que vaya menos. Por Galicia, con forza, con ilusión, que non quede o voto do cambio na casa, que ningún progresista quede na casa. Temos que mobilizar Galicia, porque Galicia espera o goberno presidido polo Partido Socialista. Imos cumprir con Galicia, con forza, con ilusión, imos remontar un escenario de 11 anos de agonía para darlle un sorriso, para darlle ilusión, para darlle gañas a Galicia. Estamos á altura do que Galicia necesita e contamos co acompañamento do Goberno de España, do Goberno Socialista, do presidente do Goberno, hoxe aquí tamén dun ministro que representa a dignidade cando ten que xestionar o público e que representa tamén o aguante que ten o Partido Socialista frente a unha dereita e unha ultradereita indignas que non asumen o resultado electoral do 2019 e queren derrocar a un Goberno que é a garantía da saúde e da protección social. Gracias, José Luis Ábalos, polo teu traballo no Goberno de España, na Dirección Federal do Partido, por defender a xente do común, por defendernos aos cidadáns frente a esa dereita cavernícola, rancia, esa dereita que queremos retirar de Galicia.